A verdade é que me sento moito máis novo cando estou aquí, porque case podía dicir, como Fray Luís de León, decíamos onte, fai 15 anos eu estuve aquí presentando unha persoa para alcalde de Carballiño. E esa persoa hoxe é o líder dos socialistas galegos, a persona que vai a facer a persoa que vai a poñer o socialismo galego no lugar que lle corresponde. E eu chego aquí totalmente convencido de que Europa realmente empeza no fogar de cada quen. Europa empeza na nosa casa, cos nosos veciños. Europa empeza aquí mesmo. E, polo tanto, estas eleccións deben partir do resultado de cada un. E eu esta mañán pensei que estaba equivocado de continente e de época. Pensei que estaba equivocado de continente e de época cando escoitei que o señor Baltar fixera unhas declaracións dicindo hai que rematar os socialistas. Eu digo, hai que ganar estas eleccións para evitar que en Galicia siga habendo un lenguaxe político cavernario. Mirad, ese non é a linguaxe da dereita europea. Esa non é a linguaxe que se escoita no Parlamento Europeo. E este partido xógase en Europa. Xogouse un partido nos Estados Unidos e todos podemos ver como o presidente Obama, despois das súas eleccións, se referiu con respeto, con consideración ao seu rival político, que non o seu rival e o seu enemigo persoal. Por lo tanto, sería convinte, eu non lle vou a pedir ao señor Baltar que faga como o señor Obama. Creo que non se lle poden pedir peras ao olmo. Eu simplemente o que vou a decir ao señor Baltar é que sexa educado e que respete os cidadáns, tamén os cidadáns que votan a dereita. Non o merecen as súas declaracións. Os cidadáns que votan a dereita tampouco merecen as súas declaracións. E eu debo deciros, ademais, unha cousa máis. Eu creo que cando un en política cree en algo e ten coraxe, debe actuar en consecuencia. Eu recoñezo a dereita europea que vota polas súas ideas e adopta as decisións conforme as súas ideas. Pero se o señor Baltar realmente creera que alguén, por perder dúas eleccións, está acabado, debería ter o coraxe de mirar os ollos a Mariano Rajoy e dicirlle: Mariano, estás acabado. Eso era o que debía facer o señor Baltar. Eso era o que quería decir e non se atreveu a decir. Eso que quería decir e non se atreveu a decir. Mirad, estas son unhas eleccións ao Parlamento Europeo. Levamos, España, son as quintas eleccións no Parlamento Europeo desde que formamos parte da Unión Europea. No Parlamento Europeo son as sétimas. Foron desde o ano 1979 as primeiras eleccións no Parlamento Europeo. Pero son as eleccións máis importantes da historia do Parlamento Europeo. Son as eleccións máis importantes porque o Parlamento Europeo ten cada vez máis poder de decisión, porque os representantes directos dos ciudadanos europeos cada vez teñen máis poder de decisión en Europa. A Unión Europea ten cada vez maior valor democrático. E eu vos quero chamar a atención que a dereita deste país nunca lle importou o Parlamento Europeo, porque nas pasadas eleccións nos presentamos a un Parlamento Europeo no que os españoles elexíamos 54 eurodiputados. E nestas eleccións os españoles imos elexir 50 eurodiputados. E isto porque foi consecuencia do Tratado de Niza que negociou o señor Aznar. Por eso queremos volver aos 54 co Tratado de Lisboa que negociou José Luis Rodríguez Zapatero. Ese sí que lle importa o Parlamento Europeo. A él sí que lle importa o Parlamento Europeo. E además, temos diante de nós o candidato do único goberno da democracia española que foi un goberno realmente antieuropeísta. Porque todos sabemos o que fixo o goberno do señor Aznar no que estaba o señor Mayor Oreja. Foi un goberno que bloqueou
o Tratado da Constitución Europea, desaproveitando a oportunidade de facelo coincidir coas pasadas eleccións europeas. Foi o goberno que introduciu a división en Europa para facer unha guerra ilegal. E iso é algo que todos temos perfectamente na memoria. Foi un goberno anti-europeísta. E eu quixera dicir tamén que o Partido Popular debería nestas eleccións dar exemplo de responsabilidade. Dar exemplo de responsabilidade. E está aquí o Ministerio de Xusticia, o Ministro de Xusticia, que é ademais un galego. Eu debo dicir que cando un partido está sometido a investigación, algúns dos seus responsables, como o caso Gürtel, calquer partido europeo responsable di ante un proceso de corrupción ou irregularidades que o que se necesita é verdad e xusticia. E iso debe sabelo a dereita española para ser como a dereita europea. Eso debe sabelo a dereita española se quere ser como a dereita europea. Pero bueno, estamos en Galicia, unha comunidade autónoma que desde o ano 1986 está integrada na Unión Europea. Nos parece que nunca houbo voces que estaban en contra da nosa entrada na Unión Europea. Todas se apagaron. E o pasado referéndum foi a demostración clara de que este non solamente é un país que está en Europa. Algúns parece que nos enteraron, que fan a campaña Imos a Europa. Estamos en Europa. Somos Europa, Galicia. Pero non solamente somos Europa, sino que somos unha comunidade profundamente europeísta, que no referéndum da Constitución Europea, 81% dos galegos votaron por unha Europa máis forte, porque saben que canto máis forte sexa Europa, máis forte será Galicia e máis forte serán atendidos os nosos intereses. E nós, durante estes anos, aumentamos os recursos, aumentamos o poder, aumentamos o reconocimento e aumentamos a influencia de Galicia na Unión Europea. Foi un traballo de todos os socialistas. Aumentamos os recursos para Galicia, porque hasta o ano 2013 imos a contar con todos os fondos estructurales para unha comunidade que é o Obxectivo Converxencia. Esos fondos son para comunidades que non pasan do 75% da renta europea. E se dá a circunstancia de que conseguimos que o período de cómputo fora entre o ano 2000 e 2002, cando isto se vai aplicar do ano 2007 a 2013. E o conseguimos porque precisamente no ano 2004 Galicia superaba o 75%. E hoxe está no 90% da renta europea. Por lo tanto, Galicia vai a ter 10 anos de propina de fondos estruturales como Obxectivo Converxencia. E vai a facer pola negociación que fixo o goberno de José Luis Rodríguez Zapatero. E eu quero decir que o que non podemos é conseguir éxitos en Bruselas e, a continuación, existan responsables políticos que malgastan os fondos europeos en Galicia. E moito menos ou que son obxecto de investigación, ou que consideran que en Europa se pode admitir esa política de certificar algo que non existe. Eso non é europeo, polo tanto. E, ademais, Galicia ten máis poder en Europa, porque Galicia conseguiu, nestes anos, formar parte do Consello, non solamente do Parlamento, sino estar no Consello. Foi o goberno de José Luis Rodríguez Zapatero o que ofreceu ás comunidades autónomas formar parte da representación española no Consello para defender os temas da súa competencia. E eu vos podo asegurar que me sinto orgulloso de que fora un concelleiro da Xunta de Galicia o que defendera os intereses de Galicia no Consello da Unión Europea por primeira vez na historia de Europa que se oíra a voz dun representante do goberno galego. E iso conseguimos tamén os socialistas. E tamén temos máis reconocimento, porque conseguimos que a lingua galega pudera ser utilizada nas institucións. Non digo que teña un estatus de lingua oficial europea, pero sí que teña un estatus de lingua reconocida e que os cidadáns podan dirixirse ás institucións europeas na súa lingua e que podan recibir comunicacións da Unión Europea na súa lingua. Que as normas vinculantes europeas, que son as leis que se aproban por codecisión, podan ser traducidas ao galego e que tamén se poda utilizar tamén, cando sexa posible, nas reunións das institucións europeas. E iso conseguimos os galegos. E conseguimos os galegos algo que parecía imposible. Unha comunidade que somos 2 millóns
700.000 habitantes, nun mundo de 6.600 millóns de persoas. É dicir, se Carballiño fora o mundo, pois habría 8 galegos. 8 persoas de Carballiño serían os representantes de Galicia no mundo global. Pois esos 8, esa minoría tan pequena, tan cativa que hai aí, o que conseguiron foi precisamente organizar na Unión Europea a primeira forza multilateral para protexer os pesqueiros galegos que estaban protexendo no Índico. Pero non solamente estaban protexendo os pesqueiros galegos, estaban protexendo os nosos pescadores, estaban protexendo o transporte internacional e estaban protexendo a axuda humanitaria. E todo ese esforzo foi conseguido polos socialistas galegos nos pasados anos na Unión Europea. E agora estamos nas eleccións máis importantes da historia porque estamos diante dunha crise moi grave, dunha crise económica de extraordinaria gravedade. Diante desta crise económica, o primeiro que debemos decir con claridade aos cidadáns é que está claro que o intento de manipulación da dereita española é totalmente insostenible. Esta non é unha crise nacional do goberno Zapatero. Todo o mundo sabe en Europa que esta é a crise máis importante desde que existe a Unión Europea, que esta é a crise máis importante desde que todas as persoas que estamos aquí pois estamos vivindo, porque é a crise máis importante desde fai máis de 8 décadas. Polo tanto, esta é unha crise global e internacional. E esta é unha crise que temos que resolver entre todos. Temos que resolvela traballando conxuntamente. Temos que resolvela arrimando o ombro e temos que resolvela sendo útiles aos nosos cidadáns. Por eso, podemos facer todo o contrario. Queremos que en Europa se faga todo o contrario do que fai o Partido Popular en España, que non vai axudar a arrimar o ombro para que España salga da crisis. Eso que queremos que se faga en Europa, o contrario do que está facendo aquí o Partido Popular. Arrimar o ombro. Un espírito de solidaridade nos momentos máis graves, pero sobre todo porque pensamos que a salida da crisis vai nunha dirección totalmente distinta daqueles din. Todo o mundo reconoce en Europa que esta é unha crisis de demanda. E se é unha crisis de demanda, o importante é soster a demanda. E para soster a demanda, nun momento en que a economía se debilita e pode caer a actividade económica, o que é necesario é que exista gasto público. E o Partido Popular di que este é o momento de reducir o gasto público. E iso podría levar a economía ao colapso. Pasar da crisis á catástrofe, esa receta do Partido Popular. Porque ningún goberno europeo, o Grupo dos 20, cando se reuniu, todos deciron que o que era necesario era introducir un estímulo económico. Todos, excepto a dereita española, que parece que non pasa dos Pirineos. Por eso hai que votar estas eleccións por unha alternativa progresista, para que realmente contribuyamos a que o mundo salga da crisis e que España salga da crisis. Hai que poñer un estímulo, pero tamén, nestos son os momentos difíciles. E nos momentos difíciles é realmente cando hai que axudar as persoas máis vulnerables. É nos momentos difíciles. Facelo nos momentos fáciles. Non é necesario. E nos momentos fáciles o que ten que facer un goberno responsable, nos momentos de bonanza, é aforrar para logo con ese aforro, nos momentos de dificultades, ter recursos para dar un estímulo. E España tuvo moitos anos de bonanza. E eu me sinto orgulloso, Fran, de que un goberno presidido por José Luis Rodríguez Zapatero, un goberno socialista, fora capaz durante 3 anos de que as contas españolas tuveran superávit. É un exemplo para os españoles de responsabilidade política. E a ver o que fixo o señor Mayor Oreja cando estaba no goberno. Esa é unha diferencia de responsabilidade. E iso que nos permite hoxe nos momentos de crisis dar cobertura social aos sectores vulnerables. Sabemos que a economía é cíclica e nos momentos difíciles é cando hai que estar a favor das persoas máis vulnerables. E queremos cambiar de modelo económico, porque sabemos que o modelo do ladrillo é un modelo insostenible. E teremos que decir con toda claridade que a crisis inmobiliaria non se xenerou nos últimos 5 anos. É unha crisis inmobiliaria que se ven incubando desde máis de 10 anos, desde o ano 1997. Mirar quen estaba no goberno en 1997. Foi un momento, son crisis que se incuban durante longos períodos e que un momento determinado estallan.
E foi o goberno do Partido Popular quen adotou as medidas que contribuíron ao calentamento do sector inmobiliario e fomos os socialistas os que fomos levando os precios das vivendas máis acompasados coa evolución da nosa economía. Pero en Ourense sabedes moi ben que significa un cambio de modelo económico. Un cambio de modelo económico significa unha economía en red. E aquí en Ourense sabemos o que é unha economía en red, porque está a rede de cooperativas Corin. E nós nos preocupamos no Parlamento Español e no Parlamento Europeo, nos preocupamos en todos os parlamentos, e eu en concreto no Parlamento Europeo, aí está na página web as nosas iniciativas polo tema da gripe aviar. Sabíamos a importancia que tiñan as accións de prevención e o que podía significar na economía desta provincia. En Ourense se sabe perfectamente o que é unha economía en red. En Ourense se sabe perfectamente o que é unha economía de innovación, porque foi o sector da moda galega en Ourense onde comenzou a experimentar a súa transformación e hoxe temos as principais empresas en materia de moda e de confección dentro do mundo. Ourense sabe perfectamente o que é unha economía baseada na calidade, porque por algo temos 4 das principais denominacións de orixe dos viños que existen dentro do noso país, e son as 4 de Ourense. Se sabe perfectamente o que significa calidade. E en Ourense se sabe perfectamente o que significa medio ambiente, porque esta é precisamente unha provincia na que as termas, na que os elementos naturais, como os ríos, na que a paisaxe, os parques naturais, teñen un importante valor e sabe o que é revalorizar os valores naturais. Por iso, cando falamos de cambiar de modelo, todos sabedes perfectamente o que significa cambiar cara a unha economía do conocimento e unha economía basada na sostenibilidade. E iso o vamos a conseguir cos vosos votos. Iso vamos a conseguir e imos a conseguir unha Europa social, basada na cohesión territorial, para que non existan diferencias entre a Galicia da costa e a Galicia interior, como ven traballando Pachi durante tantos anos, tamén en Europa, Pachi. Imos a seguir co teu compromiso para que non existan diferencias. Podes ter a tranquilidade e tamén, Ministro de Xusticia, imos a levar a Europa ese maravilloso exemplo español de trasladar que a violencia de xénero é absolutamente inaceptable, que non podemos aceptar a violencia machista, que hai que dar tolerancia cero coas persoas que maltratan as mulleres. Eso, que é un exemplo español, ímolo levar a Europa. Ímolo levar a Europa. E queremos unha Europa social, porque esta globalización non terá un rostro humano e seguirá descontrolada se non é unha Europa que sexa profundamente social, equitativa e, ademais, que teña un compromiso ambiental. E iso solamente o poderemos conseguir os homes e mulleres que defendemos e defendimos esos valores. Levamos máis de 130 anos falando de que importantes son as persoas, que non se lle pode pedir ao mercado o que o mercado non pode dar. O mercado non pode dar dereitos basados na dignidade das persoas. Dá solamente mercancías e servicios basados nas contraprestacións económicas. E non podemos pedirlle ao mercado que faga xusticia, que teña responsabilidade ambiental. Temos que facer que a economía funcione de acordo co interés xeral. E iso en Europa se consigue con votos. Esa grandeza da democracia. Cada ciudadano, co seu voto, tenga a posibilidade de dirixir o camiño de Europa. E eu vos pido que nestas eleccións salgamos a ganar, e salgamos a ganar e ganemos. Porque Pacho mo dixo con moita claridade. Mira, Antolín, estos están moi equivocados. Di que ganaron as eleccións. Ganaron os escanos, pero non ganaron os votos. E as forzas progresistas teñen que saber que ganando e tendo máis votos non podemos deixar que o Partido Popular goberne Galicia. Non podemos deixar, se temos máis votos que o Partido Popular, que o Partido Popular goberne Galicia. E Pachi ten o bastón na súa mochila para facelo realidade. E ele xa lle puxo data de caducidade a este goberno. Ten a data de caducidade, 3 anos, algúns meses, non, Pachi? Pois veña, ele o explicará moito mellor que non. Moitas gracias, a ganar, a ganar!